Hoxe a plataforma comarcal contra as verteduras, nos que estamos as cofradías, Plademar, Ecologistas en Acción, outros colectivos da comarca, quixemos concentrarnos para expresar a repulsa á actividade da mina de Sanfins, tal e como se está desenvolvendo. Hoxe tocáballe declarar ao representante de Tungsten Sanfins aquí ante os xulgados de Noia por unha causa penal por presuntos delitos contra o medio ambiente e os recursos naturais, precisamente por esas verteduras de augas contaminadas por metais tóxicos, con cadmio, cobre, zinc, que se están producindo desde esta explotación e que a plataforma ven denunciando desde fai anos. Entón, vimos aquí a dicirles que eso non é aceptable, que é algo que a comarca, a ría, non está disposta a asumir e a aceptar, é exixir tanto a empresa como as administracións que se adopten as medidas necesarias para acabar dese problema. Estamos aquí protestando unha vez máis porque está filtrando agora desde a mina os metales pesados, cadmio e cobre, zinc. As analíticas tanto de Seprona como do CIP como a Agua de Galicia dan 10 veces por riba dos parámetros establecidos que establece a lei. Está por riba o cadmio, que é cancerígeno, e están filtrando aí, como dixo da mina, hai filtracións. E, bueno, iso había que restauralo, se non van a acabarse a nosa ría, se non soporta, como dixo sempre, máis vertidos, e que son de metales pesados, pois terá que corrixilo a Xunta de Galicia, non? Que sale agora mismo, non só é multar 180.000 euros, porque están envenenando a nosa ría, senón restaurala, tapar as filtracións, e que temos un pouquiño tranquilas as 1.600 familias que vivimos directamente do marisqueo. Imos a continuar denunciando o que está pasando aquí, que este tipo de minería son terroristas medioambientales e quen mata a ría está facendo un daño non só aos mariscadores, sino tamén a Galicia, a xente de Galicia e a todo aquel que vive do marisco que non son só os mariscadores. Defendemos a calidade e o prestigio do produto que traballan tamén as fábricas da nosa zona e o que chega aos pratos da xente durante todo o ano.